Sen acordo na Pobra. Arestora seguen reunidos nos Pobra, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e BIP para tratar de chegar a un pacto entre as 4 formacións que aparte o Partido Popular da Alcaldía. O que si hai é novidades e importantes. Nos Pobra decidiu dar marcha atrás na súa postura e aceptar a última hora a proposta do Bloque Nacionalista Galego e BIP, apartando o actual alcalde en función, Xosé Lois Piñeiro, e a número 2 da candidatura, Estefanía Ramos, para darlle o bastón de mando ao seguinte na lista desta formación, a Xosé Carlos Vidal. Pero a cambio, Nos Pobra trasladoulle ao resto de forzas deste posible cuadripartito unha serie de contraprestacións referentes a concellerías e futuras dedicacións, que son as que agora se están a negociar. Todo apunta a que finalmente si haberá acordo, co fin de chegar ao pleno de investidura de mañá, previsto para 1 do mediodía, con todo xa atado, ou case, e retomar posteriormente as negociacións coa alcaldía xa asegurada.